máis mitos. Isardo, Moi boa noite. que no estábamos... Ti non chegas, Canta, señores. Ti non chegas. Como se nota os da nosa quinta, como se nota. Isto vai moito ao médico, non chega. Ahora hai moito vicio. Ahora vai Natalia agora, depois vai e despois. Pero non me tocaba a min agora. Despois de... Por vello sempre para a cola. No, ahora vai canta Natalia, logo vas ti. Dios mío, querido, bueno, pois que cante logo. Despois, inmediatamente despois. Moi ben. Mira como canta Natalia. Forte aplauso. Yo me quedo todavía con lo de cariñoso, ¿eh? Cariñoso, te apuntamos, sí, para mí Natalia. sí, cariñosos. Venga, vamos a una consulta de un médico muy Ay, especial. pues me podría mirar la muela. Sí, que te mire la muela. Muchacho. Mejor que no, mejor que no. Muchacho, Pero vete por para allá. favor. Por favor. Bueno, a Sí. verdad, non fai falta examinala moito para ver que estaba ben, pero bueno. Sí, no, lle fai falta auscultación ninguna. Nada, eso pasa despois pola miña consulta e xa... Pero pola privada, vale? Ay, que me duele Despois por la privada te Natalia. vienes La comigo privada tú a mí me da miedo. Yo me voy por ahí atrás, yo no sé, por tú, favor. sí. Vete por ahí que llegas antes a la clínica. Sí, ¿no? Bueno, fuerte aplauso hasta para luego, Natalia. gracias. Fuerte aplauso. Doctor Bellino, creo que ten aí un problema importante. Cuidado esta A noche. ver o que hai aquí hoxe. Mire. Xa temblo, pero bueno. A ver, o siguiente. Moi buenas. Non estou tan bo como a Natalia. Hombre, moi señor buenas, Lizardo. doctor Ballino. Que tal, hombre? Hostia, tiña gana de velo eu, home. Tiña moita gana de velo eu. Dios, pois é ben raro eso, home. Sentes aí, sentes aí. Bueno, hombre. Teme moi contento usted últimamente, É logo que lle fixen. No, teme moi contento Que eu usted. sepa, lle fixe nada. Bueno, a ver, a que veo hoxe? A ver, que lle pasa? A que viñen? Digo, E logo non me mandou vir hoxe polos análisis que me fixo outro día para ver como andaban. Home, precisamente dos análisis que lle falar eu. E logo? Mire pa aquí os resultados. Mire pa aquí. Que? Vostede parecelle normal estes resultados? Diga a verdad. Home, normal... Diga a verdad. Normal, o que se di normal non é, porque tamén quen iba a decir que iba a perder o Madrid na casa e o Barcelona empatar co colista. Non é normal, pero... Pero que está falando? Pero usted que me está falando, señor Risardo? Eu estou falando da quiniela, carallo, non me está preguntando polos resultados. Que quiniela ni que gaita? Me estou falando dos resultados dos análisis, hombre, por favor. Ah, os dos análisis. Mire pa aquí. Que pasou? Colesterol, 700. Azúcar, 650. Sempre foi moi dulce. O ácido úrico xa descontrolado de todo. Pois anda Pero usted descontrolado a ter que atar con a corda a ver se vai mancar calquera. É unha risa. Bo. É unha risa. Mire, Bo. o mal está ofendo poste, señor Risardo. Vamos a ver, hai que se controlar un pouquiño. Calquera día lle dar un infarto, despois vense queixando. Bo, Eso xa sei eu. se cadra algo de razón ten tamén, Teño home. todo, teño todo. Pero é que usted ben sabe estes días coas matas, veña cocido, veña lacón, os chourizos novos, o viño novo... Claro. Home. Así salen despois os análisis. Bo. Xa non hai por onde collelos, home. Xa. Hai que guardar un pouquiño a boca, señor Risardo. Bo. Por favor. Hai que herdar, Dios cos rapaces. Usted fala ben, pero... Ainda hoxe funlle axudar a dar feir os porcos ali ao meu compadre Eliero da Solaina e miro como me meteu aquí para cenar. Que trae? Elo, mire pa aquí. Que trae? Chourizos novos. Claro. Meteu-me aquí un queixo. Bueno, maravilha. Elo, Sí, bueno. unha bola de pan. Bueno, veña pa diante. Viño. Entende? Teu-me aquí viño. Claro. Usted fala ben. Pero vamos a ver, Estas señor cousas non Risardo. hai quen se resista. Vamos a ver. Estoulle dicindo que hai que comer menos e dime que lle vai mandar isto de cena. Pero usted... Home, eu esa é a idea que tiña, que a estas horas xa tiña unha fama como un can. Ora, se usted me di que me é malo, non o como. No. Mire, vamos a ver unha cousa. Médico é usted. Isto todo xa lle queda requisado. Que fa? Isto, no, isto xa me quedou coil. Oi, que No, caralho. isto usted non pode cheiralo. A partir de hoxe, nada de carne de porco, chourizos, nada. E viño, o viño Buah. pa ácido úrico, a malismo. Para quen se lle ocurre? Bueno, carallo, xa Isto para nada. rachar. Pero ustedes os médicos son todos iguales, sabe? Toda a boca teño un, o viño tamén. Todo. O viño é moi malo pa ácido úrico, señor Risardo. Ah, parece será, mentira. bueno, pois se é malo non tomarei logo. Farto de yo dicir, home. E agora que carallo vou comer eu logo? Ah, no. Por eso non se preocupe que cambio a dieta esta, voulle dar unha dieta máis sana, xa verá. Ah, se boa. No, teño aquí unha dieta moi sana, isto vai ir moi ben, mire. Aujiña para beber. E despois, aparte deso, vai me botar usted 15 días a base de ensalada e tomates. Bueno, cara. Xa verá como lle baixa o colesterol. Garantizo yo, Baixará, me baixará. Baixa ou non baixa, non, eso digo yo. Háseme poñer o pelo a min comendo berzalladas e bebendo auga. Pois é, yo cai. Que Outro barbaridade. remedio non timos. Bueno. Pois mire, fai má dieta esta, Buah. e aparte da dieta, voulle dar unhas pastillas, para ver se lle controlamos o ácido úrico, porque senón non sei eu. Pastillas, bueno. Non lle vexo moito xeito, Viñan pero... pastillas. Dios, Barbaridade. que los parió. Non tira unha navalla por aí. Teño, é logo. No, se Pa me que? deixa, se non lle importa, cortaba yo unha guiño ao chourizo, que ten Ah. unha pintaza...
Toma, carallo, corta unha mija para min tamén, que eu Pero tamén lle bueno, mando un gacho de tou sin Se non lle cena. parece mal, cuidado. Si, ó. Dá que este teño Corta aí para min tamén un anaco. Dios mío, teño unha pintaza estes chourizos. Tan frescos aínda. Tan... Bueno, Corta vamos, unha mija para min tamén, ó. Ah, que tamén quere? Home, A ver, mire. Toma. Paste unhas verciñas que llevan moi ben. Esto non o pode comer usted, home. Home, por favor, estoy dicindo, carajo, ainda quero pero ver. que me dá aquí, home. Usted, tan buenísimo, o sea, mételle unha ensaladiña que xa verá que ben lle vai. Ai, a cona aquí o pare. Vou na levar para a casa. Ah, Ali claro. polo menos boto un chisco de aceite. Bueno, pero, Que senón amarrexa muchísimo. Bueno, pues nada, aí lle vai a... Auja vou na levar tamén. Lévame, leve. Aí lle vai a receta, colla as pastillas a hora de paso que se vai. Ajá. Apaña todo, non deixa nin unha berza. Dios Sí. mío. Levo ya os porcos. Pues colla as pastillas, vale? Bueno, hombre. Está moi bien, moi bien. Aí lle vou a chorizo, ¿no? Bárbaro, Ah, Bueno, mírame aí, a ver canto lle debo logo. Bueno, usted sempre se está queixando de que lle cobro moito. Mas se non fora verdad. Para que vexa, hoxe non lle vou cobrar nada pola consulta, Para que vexa, cuidado. Pódese creer, vai Bueno, morrer. Bueno, hombre. Hoxe non Que cobra. detallazo, cara. Para que vexa, que por sempre se queixa. Por mira unha cousa. Os chourizos parecen cando kilo 8 ou 9 euros no supermercado. Bueno, Estes andarán, son da casa. Aí andarán. Levan un pimiento especial que é carísimo. Tan bos. Quedanlle 20 euros. Que? Interos 4 chourizos. Ben normal. E o queixo, que é da Arzúa, tamén 2 kilos pesos, 50 euros. Non, 50 É un euros. regalo, é un regalo. No. O viño, pois, é un reserva, deixolle un 30 euros. Pero que reserva, home, que reserva. Como que reserva? Pero que reserva se é un viño de cartón, home, reserva. Ai, de cartón será, pero é de reserva, que a min reserva me alía marujada a tienda todos os días, Bueno, para mí. bueno. Temos guardado ali. Bueno, mire, Eu non sei isto, pero... quédalle todo en 100 euros. Como? O pan xa non lle cobro, Que para que di? vexe. 100 euros é regalado. 100 euros está trangallado. Sí, pero usted eso na súa casa non come, que isto é do bo. Bote para cá 100 euros que ben nos vale. E xa invito ao pan, para que vexe. 100 euros. Hombre, Cara, solte. é caro tamén, É máis lento que o cabalo do malo. Va para cá. Será da casa todo, polo menos. Home, non vai ser. Bueno, marcho vou malá a ver se dou comida algo no outro lado. Por Muchísimas nada, gracias. fágame a dieta como lle Ai, mandei. señor. espera aí, ó. Que pasou? Espera aí, carajo. Que pasou aí? Espera aí que Que foi? voulle dar o tique. Se o topo. Dios. Ve que tique. O tique, por se lle pide a súa muller. A miña pidemos sempre. Pero, Tome. me dá o tique. Se o me sodraráballe. Alá, hasta outra hora. Pero, se é da casa, como me dá o tique? Ultramarinos Casa Paco. Medio kilo de chourizos, 2 euros. Viño tinto, brick, 1 euro. Queixo tierno, 5 euros. Total, 9,20. Me cago en la madre que lo parió. Marcho. Veña acá, señor Lizardo. Veña acá. Escapa que... Oi, pero tú mira... Falta unha injezione, xa vi di cosa, xa. Requisoulle, non? Quiso requisar. Algunha vez tiña que sair ganando e...